Atrocity Exhibition, Lois Pereiro. Un, dos, tres, va! Deixa o umbigo no espello, onde arde a miña sombra pola noite. As dos xuntas, además que na túa ausencia non te rabo nos teus labres. Violento do meu soño que sendre amor, gris, fume, odio carmesí. En ánimo inocente! ¡Sangue seme, sangue seme! En ánimo inocente! ¡Sangue seme, sangue seme! Lois Pereiro. Será Mitteleuropa na cunca destas mans tan contracapas. Será a Acracia dando flor no paraíso. A temperatura ascende o tempo que escribimos de arriba a baixo sobre un corpo xa ilexible. Non se queima o amor, quéimanse os astros. Non arde o terminal, a vida é plena. Quen tivera varias vidas como a quen ten irmáns, irmáns de sangue na folla que hincha as veas. Sangue calcinado, se queredes, tinta. Aquí se ven para non facer xirar a roda. Aquí se ven por valente e por ubú, polos puntos suspensivos contra a infamia que foi deixando caer no vieiro Lois Pereiro. Aquí se ven como se peregrina ata Coruña, unha Highland por un pound e 12 Bernhards. Eu vestida da intuición de que non o coñecía, e teño pouco que dicir, bastante pouco, e moito máis que ler. Aquí nos vimos, novicios todos na palabra, en tal brancura, que as loias da que foi a súa vida nos tatúan o furor uranio seu de ser amor, de sermos carne. Revisando os danos, a man dereita, a dereita do corpo, a man esquerda, a esquerda. En plenas facultades, teño a cabeza no centro do mundo e voulle cambiando os argumentos aos meus soños escasos e prudentes. Se alguén non o sabía, xa é que estaba cego. Non queremos ter amos. Pode que xa nos atopemos a poucos metros da nosa extinción, pero o sentido do humor pervivirá sempre e o sentido crítico deixa un rastro detrás, con mans, sen elas, cos miolos no cráneo ou espallados polo chan. Volveremos á terra e aos outros elementos primordiais, como dicía Seca Afonso, camaradas de armas dos catro elementos. Se me permite seguir axudando á defensa que non procura dominar nin agredir, seguirá a ser unha loita compartida por min, da tropa dos vencidos. Terra, lingua, cultura, dereito á diferenza, mente aberta ao mundo, e nada máis. Sin ira, pero teimosamente, preferiría non facelo. A reflexión, as ideas, a creación ou as palabras. A arte e a cultura é sempre o que me salva da tentación da morte e me anima a reiniciar. A verdadeira poesía nunca minte, por ferinte que sexa. Quen crea algo sin intencións perversas é inocente da súa posible perversión. O obxectivo ha ser sempre un universo que se expande. A dor, a escuridade, o mal tamén existen por nós e contra nós, pero axudan a que a beleza e o pracer sexan aínda máis brillantes. Por iso, non debemos evitar, para aforrar o sufrimento, a parte máis escura en cada cousa, porque produce a lucidez e o horror de seu coñecemento. Aprender é unha victoria, dubidar é unha loita continua, e a crítica nunca hai que desterrala. Porque se non hai dogmas nin bandeiras que nos guíen, estamos obrigados a escoller, e as cousas e as ideas máis dignas do noso nivel de ética e de xenerosidade. Se o inxenuo optimismo escarmentado e sen un pesimismo opaco e ben alimentado que nos deteña nos permita unha indiferente neutralidade falsa. Xa non imos ser cómplices do que nos indigna ou nos avergoñe. Nada é inmutable, todo se transforma. Amén.